Tras implantarse nas 7 cidades galegas, a Consellería de Política Social habilitará en Ribeira un punto de encontro familiar. O Concello vende informar favorablemente as obras que o Departamento Autonómico acometerá nun local municipal situado no lugar de Fontán. Trátase dun espazo diáfano de 134 metros cadrados que disporá de 3 salas de intercambio, unha oficina para a administración, despacho, zona de accesos e 2 aseos. Os obxectivos deste servizo son favorecer o cumprimento do réxime de visitas no caso de separación dos proxenitores, procurando un entorno seguro para os menores, ao tempo que se facilita a orientación profesional para mellorar as relacións paterno-filiais e as habilidades de crianza. Tamén se ofrecerá información e se derivará aos servizos especializados ás vítimas de violencia de xénero e permitirá aos servizos sociais dispoñer de información fidedigna sobre as aptitudes parentais para defender os dereitos dos menores. As obras de acondicionamento ascenderán a 151.000 euros e teñen un prazo de execución de 4 meses. O local de titularidade municipal foi cedido á Consellería de Política Social por un prazo de 30 anos.